Ola, no seguinte tutorial imos ensinarvos como podedes aproveitar o modelo de traballos de investigación que deseñou o Servizo de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela e que tende sempre dispoñible na súa páxina web. Este modelo servirávos para automatizar o máximo posible o voso traballo, xa que se basea na configuración estándar dos estilos de títulos e do parágrafo normal. Desta maneira, estableceremos criterios comuns, como pode ser o tipo e o tamaño de letra, os espazados, a aliñación ou o uso de recursos tipográficos, como poden ser as negras e as cursivas. O modelo presenta, en partes como a portada, un patrón onde podemos engadir directamente a información que se nos indica. Posteriormente, observaredes os títulos das macropartes do traballo: resumo, índice, outros índices, introdución. Estes títulos están creados empregando os estilos. Se prememos na pestana de estilos, observaremos que o título de introdución está feito usando un estilo creado ex professo pola USC. Chámase USC 0 apartado. Todos os estilos que conteñen o nome USC están elaborados polo Servizo de Normalización. Neles establécese o formato de cada un dos niveis de títulos. Fixádevos en que inclúe o esquema numerado automatizado do parágrafo normal ou doutros elementos, como a bibliografía, cabeceira, etc. Se vos situades enriba do botón despregable da dereita do estilo, poderedes observar as súas características: o tipo de letra, o tamaño, o espazo anterior e posterior. Se tivésemos que mudar algo, ben porque non nos gusta ou porque o regulamento do noso centro establece que debemos empregar outro formato, poderíamos facelo premendo na pestana do estilo Modificar. Nesta pantalla poderedes facer os cambios que precisedes. Por exemplo, se o voso regulamento de elaboración de traballos de investigación recomenda usar outro tipo de letra. Posteriormente, no documento aparecen outros estilos de xerarquía menor, que están como proba, en cor verde. Podemos eliminalos todos. Volvemos á introdución e engadimos estilos tendo en conta o seu nivel de xerarquía. Empregando o estilo USC 1 apartado, estableceremos a configuración dos títulos que suceden ás macropartes. Por exemplo, a introdución pode levar os títulos tema do traballo, obxectivos, materiais e métodos, etc. Nun segundo nivel, empregando o estilo USC 1.1, podemos crear novos títulos e así sucesivamente. Importante é o estilo normal USC parágrafo normal, que establece a configuración do parágrafo de escrita normal ao longo do documento. Como vedes, os estilos ofrécenos un esquema numerado do noso traballo, un esqueleto que nos vai resultar moi produtivo máis tarde, á hora de facer un índice automático, por exemplo, e que sobre todo nos permite facer un deseño coherente ao longo de todo o traballo de investigación. Lembrade que podedes mudar a configuración de cada un dos estilos, os tipos de letra, os espazados, a xustificación, o uso de elementos tipográficos. E con isto rematamos o primeiro tutorial do curso de redacción científica. Agardamos que vos resulte útil.